Bos días a todas e todos. Imos ver nesta breve presentación, imos tratar de entender un pouco mellor unha serie de técnicas básicas que se empregan en biotecnoloxía e enxeñaría xenética. A enxeñaría xenética sabemos que consiste nun conxunto de técnicas nacidas da bioloxía molecular que permiten analizar e manipular o xenoma dun ser vivo. A manipulación dos xenes e dos seus produtos utiliza unha serie de técnicas básicas e métodos de traballo que nos coñecemos como a tecnoloxía do ADN recombinante. Temos que explicar neste punto a que nos referimos cando falamos de ADN recombinante. O ADN recombinante é un fragmento de ADN que nos construímos artificialmente, inserindo un anaco de ADN extraño, que será o ADN co que nos queremos traballar, que nos queremos clonar, nun ADN receptor. Acabo de introducir un concepto que non está moi claro na sociedade, non? Como clonar, o que entende a sociedade é a formación de copias idénticas dun organismo, non? Visto o exemplo da ovella Dolly. Pero clonar quere dicir facer copias idénticas, xa sexa dunha molécula, dun xen, dunha célula ou dun organismo. Entón estaremos clonando moléculas, estaremos clonando xenes, estaremos clonando células ou estaremos clonando organismos en cada caso, non? Ben, a primeira das técnicas das que falaremos é a da técnica de construción deste ADN recombinante do que falábamos antes, non? En primeiro lugar, sempre temos que utilizar os chamados enzimas de restricción para cortar tanto o ADN que nos queremos clonar como o ADN receptor, onde nos queremos clonar o noso ADN. Ben, para iso utilizamos estas enzimas de restricción, que son unhas proteínas que cortan especificamente secuencias do ADN, de forma que o que fan é formar o que chamamos extremos apegadizos. Estes extremos apegadizos van a permitir que, se nos cortamos tanto a molécula receptora como a molécula que nos queremos clonar, podemos despois pegar ambos fragmentos de ADN utilizando unha nova enzima, neste caso unha ADN ligasa. E así formaremos a nosa construcción de ADN recombinante, que xa digo, neste caso utilizamos un plásmido, pero tamén se poden utilizar cósmidos, que son máis grandes que os plásmidos, e tamén se poden utilizar noutras ocasións virus, para tratar de introducir no xenoma do virus un fragmento de ADN co que nos queremos traballar. Ben, unha vez temos inserido o xen na nosa molécula vector, agora esta molécula que nos acabamos de formar queremos introducila nunha célula hospedeira, normalmente será unha bacteria, para obter esas múltiples copias das que falábamos antes da molécula que nos queremos clonar, da que nos queremos obter un montón de copias idénticas, non? Para isto empréganse diferentes técnicas, non me vou a parar moito explicándoas, pero unhas delas consisten na electroporación, que consiste no bombardeo do plásmido vector de ADN recombinante contra bacterias, de xeito que fan unha serie de buratos estas moléculas nas bacterias e conseguen entrar nas mesmas. Despois teríamos que recuperar as bacterias, non? Facer que se recuperaran en medio de cultivo. En outros casos o que se utilizan son o que se chaman shocks térmicos, non? Contrastes de temperatura frío-calor nas bacterias, que o que fan é construir unha serie de buratos semipermanentes nas bacterias que despois se pecharán e a través deses buratos pois entran as moléculas de ADN recombinante. Ben, en calquera caso, despois o que temos que conseguir é que esta bacteria na que nos conseguimos introducir o plásmido recombinante, primeiro seleccionala, para iso moitas veces os plásmidos levan, pois, por exemplo, un xen de resistencia a un determinado antibiótico, por exemplo, a ampicilina, para poder despois seleccionar as bacterias que si integraron o plásmido e diferencialas das que non integraron o plásmido no seu interior. E despois o que temos que conseguir é, unha vez conseguimos a bacteria co plásmido no interior, pois replicar a bacteria, conseguir replicar a bacteria. Isto xa é un proceso sinxelo. E a última técnica da que imos falar é a técnica da PCR, que é a reacción en cadena da polimerasa, que ten como obxectivo amplificar, copiar moitas veces unha pequena mostra de ADN.
exemplos de aplicación desta técnica sería a denominada pegada de xenética, non? Que se utiliza para esclarecer a identidade de persoas que, por exemplo, por diversos motivos se descoñece, non? Como a de corpos tamén atopados, despois de catástrofes, non? Ou sospeitosos de violación ou asesinato, casos de paternidade dubidosa, non? Ou para recuperar e traballar con fragmentos de ADN antigos, como, por exemplo, os de ADN de mamut laúdo, conxelado, dende hai 40.000 anos. Outros fósiles, non? Para realizar estudos evolutivos. En calquera caso, sempre estamos falando de que partimos de cantidades de ADN moi pequenas, non? Polo tanto, non podemos traballar con esas cantidades de ADN e o que queremos é facer unha amplificación dese ADN. Ben, a técnica da PCR sempre consta de 3 fases. En primeiro lugar, temos que xuntar unha serie de reactivos nun tubo de ensaio e leválos a un termociclador, que é o aparello que é capaz de realizar esta técnica de reacción encadeada polimerasa. O que xuntamos é o ADN orixinal, os primers ou cebadores, non? Que serán unhas pequenas moléculas de ADN que son necesarias para que a enzima que vai a realizar a replicación deste ADN poda traballar, a enzima que é a enzima que nos chamamos Taq polimerasa, Taq porque foi illada dun microorganismo que se chamaba Thermophilus aquaticus, e nucleótidos porque necesitamos a materia prima, non? Coa que se vai a construir se van a construir as novas moléculas de ADN. Ben, todo isto se xunta nese tubo de ensaio, se mete no termociclador e isto é sometido a distintos procesos que se repiten cíclicamente en tantos ciclos como non dependendo a cantidade de ADN que nos queramos conseguir. Entón, cada ciclo sempre consta de 3 fases. Unha primeira fase que é a desnaturalización. Nesta fase de desnaturalización conseguimos que se separen as dúas hebras do ADN orixinal, o que nos queremos replicar. Nesta fase, polo tanto, temos mezclados tanto os cebadores como o ADN no tubo de ensaio e están todos separados entre sí porque son temperaturas pois, en torno aos 95 grados que non permiten que este ADN se una. En segundo lugar, baixamos a temperatura ao redor dos 50 grados. Depende dos cebadores que utilicemos, depende da polimerasa que utilicemos, depende de varias cousas, pero bueno, en torno aos 50 grados para conseguir a hibridación dos cebadores co ADN, non? A hibridación quere dicir pois a unión específica, non, dos cebadores co ADN, pois en función da secuencia dos cebadores, non? E despois volvemos a subir a temperatura, de novo, en torno aos 70 grados, porque a esta enzima, a Taq polimerasa, traballa a unha determinada temperatura. Nos falamos de 70 grados, pero, bueno, dependendo da polimerasa que nos utilicemos, tamén pode ser máis ou pode ser menos. E aquí é cando se produce o que chamamos extensión, non? A extensión quere dicir que a polimerasa traballa unindo, despois do cebador, os nucleótidos complementarios á cadea que nos queremos elongar. Aquí terminaría un primeiro ciclo. E volveríamos a empezar. Desnaturalización, pasaríamos aquí entón de novo, e de novo. Desnaturalización, hibridación dos cebadores ou primers, extensión. E así durante pois 20, 30, 40 ciclos en función da cantidade de ADN que nos queremos conseguir, non? Temos aquí un pequeno exemplo simplemente de 3 ciclos de PCR para que vexamos que o que conseguimos realmente é unha extensión ou elongación da cadea de forma exponencial, de xeito exponencial. Ben, e con esta breve explicación destas técnicas básicas en biotecnoloxía, en enxeñería xenética, rematamos esta explicación.